Esta mañá presentábase no Concello de Ribeira o Campeonato de España de Kempo, que terá lugar durante toda esta fin de semana. Na competición daránse cita uns 350 loitadores, con presenza de todas as comunidades autónomas. De Galicia somos 71 competidores, desde a categoría infantil hasta a senior. En concretamente do noso clube, o Club Kempo Barbanza, pois somos 44, formamos parte da selección galega. En total, no Campeonato de España hai 350 competidores. O club organizador, o Club Kempo Barbanza, agradeceu a implicación do Concello, xa que sen a súa axuda este campeonato non podería realizarse. Sobre todo ao Concello, porque desde o primer momento que yo propuxen, pois xa eles me deron o visto bueno e que tirara para adiante que o lograríamos. E así foi. Fixemos o proxecto, presentámoslo á Federación Española de Karate e disciplinas asociadas, que ven sendo o noso departamento de Kempo, conseguimos traelo para aquí, para o Concello de Ribeira. Tanto o alcalde Manuel Ruiz como o edil de Deportes Anxo Orellán animaron a acudir a presenciar este campeonato a fieiteira, dado o alto nivel dos competidores participantes. Celebrar un campeonato de España de calquer modalidade deportiva non é unha cousa doada para concellos como o noso e, polo tanto, creo que nun deporte, ademais, tan arraigado na nosa comarca e no noso concello como é o Kempo, pois creo que realmente é para estar satisfeitos. O campeonato abarca todas as modalidades en competición, dende as máis pequenas ata as máster, nas especialidades de kata, kobudo, defensa persoal, semikempo e semicontacto continuo, así como tamén full kempo. Como a novidade é que o evento poderá ser visionado tamén en directo por streaming vía YouTube.